Malala, o 9 de outubro de 2012, unha nena de 12 anos foi tiroteada na cabeza de camiña escola por un talibán. Malala Yousafzai falara en público sobre o dereito á educación de todas as nenas, algo co que os talibáns non están de acordo. Pensaron que os seus disparos deterían a campaña, pero non sabían o forte que era Malala. Foi trasladada en avión a Inglaterra para salvarlle a vida e ali puido recuperarse. Actualmente Malala vai á escola ali. Ahora Malala está decidida máis que nunca a loitar polo dereito á educación de todas as nenas. Pola súa valentía e esforzo a favor de todas as nenas e nenos recibiu moitos galardóns. En outubro de 2014, Malala Yousafzai foi galardonada co Premio Nobel da Paz, convertíndose así na persoa máis nova da historia en recibir este premio.